O corpo das mulleres non é mercancía para o disfrute masculino, nin por suposto para cumplir o desexo, que non o dereito de ser pai e nai a conta doutra máis pobre. Precisamos a abolición da prostitución e do negocio dos ventres de alugueiro. Hay muchas compañeras que estaban en las redes sociales y que han decidido o salirse de ellas o autocensurarse por los ataques que reciben. Y luego hay otras muchas que aguantan y que aguantamos. Si no se hace nada, las mujeres no alcanzaríamos la igualdad plena hasta dentro de 135 años. Non imos dar un paso atrás. Reclamamos a xustiza, a da metade da poboación, a que reclama os seus dereitos, o fai de pé, empoderadas. Estamos fartas, pero fortes. Eu creo que estamos nun momento no que sí, estamos alineadas e estamos, como decía antes Carmela, dispostas a demostrar que vimos aquí, que queremos o noso espacio e que non vamos a renunciar a él, ¿no? Escoitademe. Fíxenme poeta, interpreto os designios, son poeta e decido coa palabra, o ser e o non ser. As ofensas non me amedrentan. Eu son unha máis e son adestradora. Síntome respetada tanto polos meus compañeiros como polos xogadores. E non penso ofenderme ante nada.